bifurcación. ¿Ves esas verrugas que bota entre as dúas fallas? Fíjate estas dúas fallas. ¿Ves o punto de unión? Eso quiere decir que a madeira non está unida. No, cada unha fin dependiente. Eu teño cortado, e aí o único que ten é... Está por espacio. Hai moita corteza por baixo, corteza por dentro, e ademais entra moita baixo. Así que teño cortado unha vez. E aparte, cando podamos, non hai unha escaleira, pero se subes aí, nese medio, está todo joco para baixo e se acumula agua. Pouco a pouco está pudrindo hacia o interior. E este de aquí parece máis xove. Parece que son árboles que non vegetan, logo o choco ten ese problema que rompen as ramas con moitísima facilidade. Non un árbol de... Pero o problema é cando tocas, cando tipo de seu eje e o descabezas e forzas a que teña un cuerpo formado por tres, que se mantelo sempre. Non pode soportar un peso tan grande sobre un punto de anclase, sobre unha bifurcación que foi moi mal podada, porque se non sei un momento foi un problema meter un día motoserra por aí, fixeron o ben, quitaron o problema, cerrar eses brotes, hai que volvelos a traballar. Claro, prueba, te cae enriba dun tellado e o daño que lle provoca aquí, as casas, os coches e a todo. Podar isto non costa nada, isto está aí con unha grúa, podas os árboles, reduces o que o volumen de copa, volves a podalo, mantens. Vale,